Moi boas, hoxe quero enviarvos a todos e a todas unha mensaxe de ánimo. Estamos vivindo unha situación dura, difícil, pero pensade que na adversidade cando sacamos o mellor de nós como persoas, pero tamén como colectivo, como país. E eu sinto un tremendo orgullo pola resposta que estamos dando os galegos e galegas, por como adoptamos desde o civismo medidas tan duras como o confinamento. Un orgullo tremendo ao ver a ese personal sanitario que se desvive por cuidarnos nun momento tan difícil. E orgullo tamén por todas esas persoas, moitas delas, por certo, que traballan en precario, en supermercados, no mar, no agro, no sector do transporte, no sector da limpeza, e que están dando o mellor de sí para que saíamos adiante nesta crise. Creo que non imos ser capaces de pagarlles tanta xenerosidade e tanta entrega. Desde o bloque asumimos desde o primeiro minuto que esta era unha crise de país e que era necesario poñernos todos man a man a colaborar. A nosa principal preocupación é a saúde das persoas, salvar vidas. Por iso levamos poñendo propostas sobre a mesa desde o primeiro momento. Unha colaboración leal, pero sobre todo lealdade cara ao pobo de Galiza, porque necesitamos que se adopten todas as medidas que sexan necesarias para salvar vidas. A segunda gran preocupación é o económico. Efectivamente, hai unha crise social e non podemos permitir nin que caian os dereitos, nin que caian os traballadores e traballadoras, nin tampouco o tecido empresarial do noso país. Urxe que actuemos para que se tomen medidas que eviten que esta crise apaguen as de sempre. E nese sentido, quixera facer algunha reflexión. A primeira, estamos vendo a unha Unión Europea que volve dar as costas ás necesidades sociais. Seguramente, hoxe volvemos a ver con crudeza como non existe Europa social, parece que só existe Europa do capital. Pero tamén estamos vendo como se adoptan medidas que son ineficaces ou que chegan tarde, e os gobernos deben de actuar e deben de exercer toda a autocrítica, porque cando estamos vendo que está en xogo máis importante que a vida das persoas, non valen as medias tintas. Nós desde logo seguimos urxindo a que se tomen medidas de impacto que eviten a propagación do virus. E é certo que o virus non entende de fronteiras, pero tamén é igual de certo que cando se illan os focos de contagio iso funciona. Viuse na China e viuse que desde logo non facelo ten consecuencias moi graves. Por eso desde o BNG seguimos insistindo en que os gobernos teñen que ser máis valentes, que hai que tomar medidas que desde o punto de vista científico están testadas, medidas como illar os focos de propagación e blindar as zonas menos afectadas, é dicir, pechar Madrid e blindar Galiza, que hai que realizar test masivos á poboación, eso fixose en Corea do Sur e permitiron doblegar a curva, que hai que protexer os sectores máis vulnerables, por eso reclamamos un plan de choque para residencias de maiores e, sobre todo, que hai que garantir que todas aquelas persoas que teñen que ir ao seu posto de traballo acudan cos mecanismos de protección necesarios. Estamos falando que é unha necesidade imperiosa para un personal sanitario, pero tamén para outros traballadores e traballadoras que están poñendo en risco a súa vida, persoas que traballan en residencias, na atención ao fogar, nos supermercados, no transporte, que traballan en todos esos ámbitos que siguen manténdose en pé para que a sociedade manteña o seu ritmo. Por lo tanto, os gobernos deben estar á altura e non é comprensible que haxa empresarios que se san quen de comprar ese material e que haxa gobernos que nos digan que non son capaces de facelo. É o momento de que todos e todas se unan para que ese material este a disposición das persoas que teñen que ir ao seu posto de traballo. É o mínimo que temos que facer por eles e por elas. E todo o recoñecemento e orgullo polo personal sanitario, que está facendo unha labor esencial. Sabemos que hai moita precariedade na sanidade, pero aínda así están dando o mellor de sí para que todas as persoas que necesiten esa man, que necesiten acudir a un hospital, teñan a mellor atención posible. No económico, nos creemos que a crise non poden pagala os de sempre, que temos que unir esforzos e vontades para buscar unha saída a un momento tan difícil. Por iso propoñemos unha mesa económica e social onde todos os sectores da sociedade galega, partidos, sindicatos, patronal, diversos ámbitos, desde o mar, o agro, ao sector da innovación, poñamos
todo o mellor e todo o noso coñecemento ao servizo da recuperación económica. É o momento de unir vontades e esta é unha liña na que se debería de traballar. Estou convencida que os galegos e galegas imos a ir adiante. Somos un pobo que non se enruga, senón que lle planta cara ás dificultades. Ao longo da historia demostramos que somos capaces de sair adiantes en situacións ben difíciles. Imos gañarlle esta batalla ao coronavirus, entre todos e todas, sumando esforzos e vontades. E os galegos e galegas demostraremos unha vez máis que somos un pobo que resiste e que está en pé. Moito ánimo, coidadevos moito e agardo que nos vexamos pronto nas rúas, nos traballos e que recuperemos a normalidade.